fábrica de Perillo naceu nos comezos do século XX da man do mar. Nacida para o traballo, a función marcou a súa forma. O asentamento dunha colonia inglesa en Ferrol transformou a fábrica na Coruña Brewing, unha fábrica de cervexas. Daquela época, aínda conserva a chimenea. Despois de producir cervexa, a fábrica volve da man do mar a albergar la pesquera del norte. Eu, por exemplo, chegaba, de empezo, eu iba para, como todas, a limpiar o pescado, o pescado viña nun barriles, e había que quitalo, dali frío, estaba frío todo, que morrías con frío no inverno, pero tiñamos uns pañales grandes, uns panos grandes, para limpiarse, como estábamos limpiando, tínhamos umas tábuas redondas com os cuchillos, limpiando assim o eixo, afeitando-as por um lado e por outro, bem, com andar lixeiro, bem. Assim, limpa para aqui, corta para ali, corta assim, tudo. Ia-las ponhando estiradinhas num plato, tudo isso a secar. Secavam essas, depois já era quando umas iam para com azeite, as latas de azeite, punhas assim, rellenava-se essas latas. Había unha chica que era unha para cerrarlas. A mesma que abría as aceitunas tamén tiña un aparato e cerraba as caixas. E Vila Boa, de Iris, e, bueno, de así de sitios, de Santa Cruz, e daqui de Perillo. De Perillo había moitas, pero ainda non había tantas como había de fora, mira. Porque unhas viñan, ao mellor non ganaban moito, marchaban. O salario era dous reais cada día. Cando empezamos, tivemos así moito tempo, e despois a peseta. E despois foron subindo algo, moi pouco apurados a subir. Cando tiña 13 anos, foi cando viñen á fábrica. E viña a pé correndo. Às 6 da mañá salía da casa, às 6:30. E chegaba aqui en punto. Desde a entrada puñámonos a bailar aí, bueno. Había unha señora que bailaba moi ben, que foi a que nos puxo na Seguridade Social, que non tiñamos Seguridade Social. E foi a que nos meteu na Seguridade Social. Vamos a facer huelgas para entrar na Seguridade Social. O tango, o paso doble, todo. Había esa señora que che dixo eu, bailaba de lo lindo, bailaba moi ben, eu tamén bailaba ben, sí, sempre. O baile sempre lhe dei também como a comer.
De seguida, os anos e a inactividade levaron a estas factorías á ruína material. A desindustrialización levou ao abandono destes inmobles. A Ría da Pasaxe foi testigo desta situación.